As presas nunca son boas compañeiras e a hora do almorzo moito menos. Para evitar caer na tentación dos bolos industriais, esta rapazada de Sanxenxo está aprendendo hoxe a almorzar ben. Para iso, achegáronse ata o obradoiro de hostalería da Mancomunidade do Salnés, onde organizaron un completo programa de actividades para explicarlles o que é un almorzo saudable e como poden preparalo. Un dos obxectivos do obradoiro de hostalería é a promoción dos bons hábitos alimenticios, e claro, a mellor forma é facelo dende que son pequenos, dende a infancia. A rapazada provén do Ceip Noalla Telleiro. No centro salientan a utilidade desta actividade para concienciar dende ben cedo da importancia dunha boa alimentación. Parécenos moi interesante porque, bueno, enséñanlles a maneira de facer unha alimentación un pouco máis saudable, que alimentos son máis sanos para eles. E nada, parécenos moi ben porque, ademais, cos índices de obesidade infantil e de sobrepeso que hai hoxe en día, pois está ben que se vayan concienciando sobre o que hai que comer e sobre o que non hai que comer. A xornada que prepararon hoxe aquí foi do máis completo. Unha vez aprendida a lección, puxéronse mans á obra, prepararon zumes, bolos caseiros e mesmo se atreveron a amasar o seu propio pan, ata incluso puxeron a mesa. Quixemos faceros parte activa do noso obradoiro, coa realización dos obradoiros, entón van a facer uns smoothies, unha coctelería de froitas, van a facer un amasado con pan na cociña, despois incluso van a formar parte tamén dos compañeiros do equipo de restaurante sala, co marcado de mesas, van a facer un pano de mesa. Esta é a primeira actividade con rapazada que se fai no obradoiro de hostalería dende que chegou a pandemia. Recoñecen que xa tiñan ganas de recibir de novos nenos. Non sei se tiñan máis ganas eles de vir ou nos de acollelos, porque a verdad é que, bueno, facía moitísimo tempo co tema do COVID e que non empezamos a traballar co colectivo infantil. E para este grupo foi tamén a primeira excursión a fora do seu centro dende a chegada da COVID. Sen dúbida, tardarán moito en esquecer esta xornada que os achega un pouquiño máis á normalidade.